Nós somos Itaca Software Libre, somos unha consultoría informática e sobre todo o que facemos é cubrir as necesidades a nivel informático de empresas máis ben pequenas e medianas e últimamente de moitas que están no entorno da economía social. Nos levamos xa traballando 10 anos xuntos. Cando empezamos, o certo é que había distintos niveis de coñecemento do que é o software libre. Bueno, o que nos convenceu a todos foi que detrás do software libre, da transmisión de coñecemento que hai nese modelo, pois hai un plantexamento ético do positivo que é compartir cada un as solucións informáticas que ten. Bueno, nós empezamos sendo sociedade limitada e hai uns anos cambiámonos a cooperativa. Isto foi o que nos abriu un pouquiño máis o tema das empresas de economía social. Para nós a economía social e solidaria pois abrangue moitos aspectos que temos que ter en conta na nosa actividade diaria. Pois desde os criterios ecolóxicos dos nosos proxectos hasta criterios pois de equidade, de non lucratividade incluso. O valor prioritario da persoa, o sea, antepor a persoa ao capital. A economía social non é nin agresiva, nin a búsqueda do máximo beneficio. A economía social é transformadora e prioriza as persoas.